Ai, o verán, tempo de sol e relax. Iso se non tes que loitar polo mellor sitio da praia. Moitos bañistas montan o seu campamento de toallas e parasol e reservan o espazo para todo o día. Os veciños están en pé de guerra. Primeira liña de praia. Oxe, no termómetro. 12:38 minutos da mañá, que seguimos en directo no termómetro. Que levante a man, querida Fátima, que non se atopou chegar á praia, pois con esta circunstancia, non? De que hai quen reserva sitio, pois claro, a beira do mar. Pois está vendo aquí en directo nesta praia de Caneliñas, un exemplo claro pois de xente que deixa o parasol na praia ou as cadeiras ou o que sexa, ou as toallas e marcha. Isaura, ti non o faz, pero ben o biches, non? Sí, é verdad. E que ves, a xente marcha, como fai? É que neso non me fixei. Estando por aí, dando un paseo, vin que quedaban cousas aquí, pero non me fixei cando saliron de aquí. É habitual nesta praia, a xente queixase moito nesta Caneliñas, en Canelas tamén, bueno, en praias así o mellor un chiquinho máis pequenas hai menos espazo. Sí, fano normalmente moita xente. Sí? Sí. Ti, bicho, outro día contábasme, non? Cunha veciña incluso lles increpou. Iso foi o ano pasado, a veciña, saliu a veciña, sí, toda enfadada, dicindo que iba a chamar á policía porque deixaban as sombrillas e todas as sillas na playa, sí. Ademais, parasois que vemos bastante grandes, claro, ocupan espazos que despois outra xente como vos non podedes usar. Claro, é normal que a xente se queixe. Ti non o ves ben? Non, a verdad que non. E ti non o faz, obviamente, espero, non? Non, porque temos o coche aí e levamos as cousas ao coche, quedan máis seguras. Mira, graciñas Isaura, imos de preguntar aquí ao vigilante, a Edgar, que ademais ele está aquí todos os días e ben o ve, a ver que falo contigo, Edgar, vente por aquí, pónteme aquí, dicimos que, claro, ti estás aquí todos os días e ben ves que hai xente que marcha da praia, deixando parasois ou que sexa, e despois volven tarde, non? Sí, a verdade é que a xente vai comer, como ten a casa por aquí cerca ou os pisos alquilados, e deixa as súas pertenencias aquí na praia, é algo que non saben, que está prohibido porque se ven a local poden multalos, ao fin e ao cabo. Xa avisamos a un par de usuarios, pero bueno, non fai moito caso, verdad? Pero bueno. Está prohibido pola unha ordenanza municipal, non? A de praias? Sí. Este ano sacouse, porque o ano pasado, que eu sepa, non nos dixeron nada deso. Por que o fará a xente? Por comodidade? Porque non é cívica? Non sei. Eu penso que é por comodidade. A xente daqui date conta que ten a praia aquí a 2 minutos e os pisos teñen aquí. Van comer e volven. Tal non tardan nada. E hai veciños, claro, que non estades de acordo, e tampouco non estades de acordo con que ocupen este espazo que é público. Exactamente. Nós xa avisamos, por avisar que non sexa, pero bueno, non fan caso, pois nada. E segue pasando, non? E segue pasando. Se ven a local, pois ao fin e ao cabo poden multarlles. Poden levarlle as cousas, non? Poden levar. Poden retirarlle as cousas e logo a posteriori pois non sabía, pero me imagino que se ven e pasa eso, nos tendrían que avisar a nós ou algo. Pois graciñas, Edgar, por atendernos. Estades vendo, compañeiros, pois eso, unha infracción que moitos pensan que non o é, pero están pois incorrendo no civismo aquí nesta praia de Caneliñas. E civismo, grazas Fátima, que se poden levar unha multa en algúns concellos como Cangas, Oleiros ou Ferrol de ata 500 euros por reservar sitio na areal. Pero claro, aí o simpático sería ese momento no que vai o local a porche a multa, non? Como demostras de que ti non deixaches esa cadeira porque ias a por un helado e volvías, non? Como demostras? Como che dixen antes, deixando a abuela. Outra vez. É que o local se entenda que a boa. Efectivamente. Sorte, non? Sorte con ese momento. Non, é imposible, pero claro, os veciños, eu entendo ben que protesten a praia, teñen a nide diante, eles pero os pisos que alugan no verán non terían o precio que terían se cando ellos ensinan, digo os propietarios de pisos que alquilan, cando ellos alugan, e dicen, a praia 2 minutos, posei a sombrilla por a mañá e tela hasta pola noite.
Amigos meus, é que claro, unha cousa A mí foi por outra. Aquí ninguén o fai. Eu o vou recoñecer, son unha experta de Ti eres desa, sí. Non na praia, pero sí na piscina. Cando vou cos meus pais, son a que madruga, deixo as toallas, unha crema solar para disimular un pouco. Pero este verán tiña alguén que me quitaba. Non sei quen foi, pero sempre quitaba. Pescaronte. É que iso é Tiñades unha guerra soterrada. Pero eu volvía ás 8 da mañá e volvía a deixalo. Pois, Ana, eu son das que odio esas que deixan a toalla na piscina. O sea, me aquí estamos. Me peleo. Era María que te quitaba, creo. É que non sabía que era túa, senón vuaca. Hai sitio para todo. Mira, é que polas vacacións a a xente levantas ás 6 da mañán cando nos a poñer a toalla. Despois chegas ti ás 10 da mañán desayunado para estar un ratiño na piscina. Hai que madrugar. O sitio da sombra, alá atrás, cando chega a sombra. Ves para aquí, para Caneliñas, e resulta que traen a sombrilla e tampouco te podes poñer. Chica, e ademais hai moita xente que pon a sombrilla e non ven hasta as 6 da tarde. Se polo menos estuveran aí, se non vas a usar. Eu aí teño unha política que eu lle chamo obxectos perdidos. Efectivamente. Ti chegas e ves ali unha sombrilla posta, mira que boa. Túa, Mira que corta, que fai xogo co coche e todo. Non é de ninguén, está aquí solo, non hai nada, isto debeu quedar do ano pasado. Ras! Desenroscas e arrancas con ela. A toalla, mira que boa, que tamaño é dobre, e tal. Crema de sol, é de Ana Galloso, leva, aquí que te quedou atrás. Non hai problema. Eu presto, Non. Non vou discutir. Eu sempre fui moi reacio a deixar cousas na praia, porque eu sei, agora, ao mellor non está tan de actualidade, pero o mangoneo na praia, a orde do día moito. Totalmente. Bueno, pero deixas algo sen valor, quero dicir. Algo sin valor. Pero a Oye, xente cando deixa eu unha tiña- cadeira de sin praia valor, que Cando barato. eu era a ver. adolescente, todo o que tiña valor. Todo. Bueno, unha toalla de publicidade ou algo a así. toalla Pero a non ten roupa. efecto disuasorio, Bueno. eu penso, pero sí, toalla pero, non se desespera. pero deixar unha cadeira, a ver, que che manguen unha cadeira doe. Claro, Unha claro. gorra, Sacar nos un roubaron a tal. nós, No. Antonte, unha gorra, o meu marido. Fomos a darnos un baño no río en Ourense, e ten Andas unha gorra todo, moi andas chula. todo. Pero non María, sería de un verdade, raposiño ou algo que No, deixou Lo ali haría. metidiña na pedra e cando salimos non tiña gorra. Dixo, mira que me No, fastidia no. que era a gorra que me Claro. colaba. Pero xa non digo, eu falo de ir á praia, non a reservar. O sea, se ti colles o teu sitio pola toalla, estendes. Eu Vas andar. non son capaz de deixar ali unha bolsiña. Eu tampouco. Unha carteira cun teléfono, cunhas gafas. Non son capaz, non me atrevo. E que ademais en verán calquer obxecto Nada. que che manguen amólache, porque, por exemplo, unha gorra que dis, vou a estar toda a tarde xa Claro. queimao, Sí. unha crema, un libro, unhas gafas, é dicir, calquera Libros mangan cousiña. pouco. Bueno, eu recordo. Pero son Ah, pois agora hai que empezar a deixar os libros para reservar o sitio, porque además ninguén pensa que é unha reserva. Isto debeu de quedar. Un libro non Más Bueno, pois igual, en fin, polo menos igual moitos se enteraron de que, miran, algúns concellos nos poden multar con ata 500 euros por reservar sitio na praia, pero hai outras moitas